E en esta liña de avances, onde temos moitos pasos que están insertos na Estrategia de Educación Digital, hoxe damos un paso máis. E damos un paso máis coa presentación dunha plataforma, Creagal. Eu xa tuve a sorte de vera no seu momento no CIEDIX, que está chamada a ser un punto de inflexión no acceso aos contidos digitais por parte do profesorado, por parte do alumnado, e facelo no conxunto do sistema educativo, a través das aulas virtuales, tamén a través dos centros EDISGAR, pero no conxunto do sistema educativo, poder ter un repositorio de materiales didácticos que siguen a estructura dos currículums e que están feitos por profesionales docentes. Moitos deles estades aquí, vos sodes os pais desta criatura, sodes os responsables da mesma e sodes, en certa medida, quen estades diseñando. Aquí hai en torno a 100 persoas. Cando este rematado todo o proxecto, estaremos falando de máis de 200 persoas que están involucradas en este proxecto, e estamos a falar dun sistema de contidos que está feito por o profesorado e está pensado por e para a súa implementación na aula por parte do conxunto do sistema educativo.